Bo día, damos inicio a esta sesión plenaria extraordinaria que ten como único punto na orde do día a aprobación do post social, 81.000 euros aproximadamente, que veñen da Deputación Provincial da Coruña e que van ser dedicados íntegramente a cubrir a parte do Servicio de Axuda no Fogar dependencia no que ten que ver coa aportación que fai o Concello de Cerceda anual, que é unha aportación concretamente que ascende por encima dos 200.000 euros e que fai que ao final sexa a Xunta quen vai financiar con 14 euros a hora, 2,34 aproximadamente a persoa usuaria polos cálculos que temos e dos 6 euros aproximados que tiña que financiar o Concello de Cerceda quería reducido deste modo a 2,24. 3,73 serían financiados por este post social. Hai que recordar que, segundo a Lei de Dependencia, o que se establece é que entre o Estado e a Comunidade Autónoma deben financiar o 100% dese servizo. Por lo tanto, as persoas usuarias e o propio Concello están cofinanciando neste sentido unha parte que non lle corresponde. Pero é fundamental desde o punto de vista da protección, todos estamos de acordo claramente en que é un dos grandes pilares do Estado do Benestar, a dependencia, e nese sentido, pois, mentras a situación sexa esta, nós financiarémolo con gusto, se ben é certo que, lóxicamente, buscamos axudas noutras administracións que nos poidan axudar a paliar ese custo. Enmarcado niso, vai esta aprobación do post social e, se queren comentar algo, estamos a disposición. Bos días. Nada, compartimos as palabras que acabas de decir e parece-nos ben que esa partida de diñeiro que vai para a axuda do Servicio de Axuda no Fogar e nada, estamos totalmente de acordo. Gracias. Ben, estou de acordo en que se nos dé o post social, como non podía ser de outra maneira. En todo caso, tiña unha pregunta se é os cartos que se aforran, se teñen previsto onde metelos xa ou ainda non teñen pensado. Vamos a ver, esta é unha aportación que ven íntegra e que vamos a dedicar ao post social, é onde os imos meter. Obviamente, con esta aportación, liberalízanse recursos que no próximo orzamento do 2026 pois van poder estar noutras partidas, tanto a nivel social como a nivel de gasto corrente como a nivel de investimentos. Lóxicamente, isto é unha descarga económica que fai que eses 81.000 euros que de outro modo teria que prestar íntegramente o Concello de Cerceda veñan reforzados por outra administración. En todas as demais partidas vamos a ter máis flexibilidade en consecuencia. Pois entón, damos o punto por comentado, procedemos á votación, entendo que non hai votación de urxencia, porque houve unha comisión informativa, votación do post social, votos a favor, 11, abstencións e votos en contra non hai, levantamos a sesión en consecuencia. Bo día.